A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Salnés e o Concello de Cambados unen forzas contra a supresión das consultas de tarde no Centro de Saúde da Vila nos meses de verán. Para amosar o seu rexeitamento, van organizar unha manifestación o vindeiro 1 de xuño ás 8:30 do serán. Vai partir da Casa Consistorial e rematará as portas do ambulatorio da localidade. O Executivo cambadés tamén vai lanzar unha campaña informativa sobre a situación do Centro de Saúde e da área sanitaria do Salnés. Pro Goberno local, esta situación é consecuencia das políticas do PP e do seu empeño por desmantelar a sanidade pública. Isto é consecuencia da política que ven desenvolvendo a Xunta de Galicia, o Partido Popular na Xunta de Galicia nos últimos anos, unha política neoliberal de recurtes que supón o desmantelamento da sanidade pública en beneficio da sanidade privada e tamén é consecuencia da reforma da Lei de Saúde aprobada recentemente no Parlamento galego cos votos do Partido Popular. No pasado verán levouse a cabo un peche semellante no ambulatorio, aínda que durante tan só 8 días. Agora a medida vai se estender do 1 de xullo a mediados de setembro, algo que sorprendeu ata os integrantes da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Salnés. Home, foi unha sorpresa, foi algo que nos dixeron, non recordo exactamente o día, non? Pero na xunta de persoal que mantivemos na Serencia, creo que sí, que foi a semana pasada. Agora o que temen é que tamén se saturen outros servizos como o PAC da localidade, un servizo onde tampouco se vai reforzar a atención. Xa que pechan o centro de saúde, si iban a reforzar a atención no PAC de aquí de Cambados e dixeron que non. Se manterá o mismo, entón non é o mesmo. Se ti non tes consultas, pois os PACs van a estar máis masificados. Dende a plataforma din que este é o enésimo recorte que sofre a sanidade pública na comarca. Temen que non sexa o último, polo que seguirán loitando por un servizo de calidade. Está claro que non vai ser o último recorte que vayamos ter, co cual nos seguimos en todo momento facendo cousas para reclamar.